Benvidos a Minuto 91 Galicia. Temos fútbol para ofrecerlles cos marcadores as imaxes da fin de semana. Algúns dos momentos dos partidos disputados entre o fútbol base Santa Mariña Porriño, Sárdoma Deportivo da Coruña, Porriño Pabellón. Con estas imágenes comenzamos la Preferente Sur. Estos son os marcadores. Adiantado sábado, perde o Marcón Atlético ante o Pontevedra B, 0-1. Berín 0, Arenteira 0. Estos xogados esta tarde de domingo. Erizana 3, Nogueira 2. Alerta Navia 2, Mondariz 0. Rápido de Bahía 0, Villalonga 1. Increíble de Rápido Lerán. Saludos de Nel Fernández, Minuto 91 Galicia. Este lunes casi máses do fútbol da fin de semana, fútbol base. De fondo teñen algúns dos momentos dos partidos captados polas nosas cámaras. En Coto Grande, no Relfas e en Lourambal 2. Os partidos de fondo: Santa Mariña Porriño, Sárdoma Deportivo da Coruña, Porriño Pabellón Ourense. E comenzamos ca fin de semana os marcadores da Preferente Sur. Adiantado ao sábado, Marcón Atlético 0, Pontevedra B 1. Gañan Erizana 3-2 o Nogueira. O Alerta Navia Mondariz 2-0. Unión Deportivo Atios o Céltica 2-0. Decían por aí que de perder este partido, Curiel estaría destituído. Gaña o Lalín o Pontellas 2-0. E atención, o líder cae en Lourambal. Porriño 4, Porto Novo 1. Empates do Estradense 1 ante o Valladares. Empate 0 goles, Berín, Arenteiro. Para los marcadores, así queda clasificación a Preferente Sur. Porto Novo segue líder, pero atención, un punto do Lalín, que é segundo con 34. 33 marca, atención. Cuarto Porriño, 30 puntos, a 5 do liderato. 29 Berín, 28 para Condomar Valladares Céltica, con 27 Villalonga, 25 para Arenteiro Estradense, 23 Unión Deportivo Atios, con 21 Alerta Navia, 19 para Mondariz Nogueira, 17 Pontellas, 16 Marcón. Descenderían Erizana 13, 8 Pontevedra B, Bahía 7 puntos. O 4 de xaneiro, o domingo 4 de xaneiro, esta é a xornada de fútbol. Estos son os emparellamentos: Valladares Marcón, Pontellas Berín, Gondomar Nogueira, Pontevedra B Erizana, Barco Alerta Navia, Villalonga Porriño, Mondariz Bahía, Céltica Lalín, Porto Novo, Unión Deportivo Atios e Arenteiro Estradense. Vamos a coa primeira autonómica, Grupo 5. Isto é Minuto 91 Galicia. De fondo, as imágenes do noso fútbol da fin de semana, o fútbol base. Uns consellos, aquí seguimos con todos vostedes. Bueno, xa estamos ca primeira autonómica, Grupo 5. Os marcadores do domingo 21 de decembro. Entras a o inverno. Estes son os marcadores que se produciron. 3-0 Campo Lameiro, perde ante o Caselas. A Gándara, Marín 2, San Esteban 2, Chain 2, Louro 0. Increíble o do Louro, non levanta a cabeza. Caldas 1, Beluso 1, Moaña 1, Cabanto 0, Candeán 1, Unión de Nas 0, Sporting Guardes 0, Domaio 3. Este sí que non cede. Gran Peña 2, Salvaterra 3. Gañan os de Losada en Barreiro. E Cruzeiro 1, o Grove 1. Esta tarde digamos dos partidos ca Operación Kilo para recadar diñeiro para SOS, tanto en Barreiro como na Sangriña. Vamos a coa clasificación. Tras estos marcadores, líder segue Domaio con 38. A 4 Moaña, a 7 o Caselas, 34-32 respectivamente. Caldas 29, Candián 29, con 25 Grove Guardes, con 22 Dena. Os mesmos co Salvaterra, 21 para dous equipos. Beluso San Esteban, 18 para Chain Cambados, 17 para Gran Peña Cruzeiro, Campo Lameiro 14, atención. Descenderían Marín 9, ahora o derradeira posición é para o Louro con 8 puntos. Pinteira xornada, Grove Chain, Salvaterra Cruzeiro, Campo Lameiro Gran Peña, Cambados Caselas. Partidazo, derbi en Domaio, na Granxa Domaio Moaña, Dena, Sporting Guardés, Beluso Candeán, San Esteban Caldas, Louro Marín.
Vamos a cos marcadores da segunda regional grupo 13 e vamos dar tamén a outra segunda regional. Debemos partidos por aquí, algunhas directivas que se están a comportar connosco e de que maneira. Así nos gusta. Bueno, pois vamos a cos marcadores na segunda regional grupo 12. Estos foron os marcadores deste domingo 21 de decembro. Vincios 1, Santa Mariña 1, Aguía 3, Teis 4, Choco 1, Nigrán 0, Lavadores 0, Cristo Vitoria 3, 2-3 Perdo Castrelo Santivilediño, 1-3 o Sampaio ante o Gondomar Fútbol Base, Matamá 2, San Miguel 1 e Alcabre 3, Pereiró 0. Descansou esta vez o Colexio Apóstol. Clasificación: primeiro Nigrán con 31, 28 Choco segundo, 26 para San Miguel, 25 para Lavadores e Matamá, 22 Cristo Victoria con 21 Teis, 20 para Vincios, 19 Alcabre, 18 Aguía Gondomar Fútbol Base, 17 para Pereiró, 15 para Castrelos, 13 Colexio Apóstol, 12 Vilariño e Santa Mariña, pecha para Rillo Vermello Sampaio. Vindeira xornada: Colexio Apóstol Vincios, Pereiró Lavadores, Cristo Vitoria Guía, Teis Choco, Nigrán Castrelos, Vilariño Atlético de Matamá, San Miguel Sampaio, Santa Mariña Alcabre. Descansará Gondomar Fútbol Base. Bueno, pois agora vamos a outro grupo, o grupo 13. Estos foron os marcadores esta xornada do domingo. 0-5 gaña a Unión Deportiva Mos no campo do Arbo, o campo donde ata a pasada tempada era adestrador Antón. Creo que lle fixo un feo esta tarde o seu ese equipo, pero si quere ascender a este equipo Unión Deportiva Mos non pode ter compasión. Dominio 1, SD Xuvenil 5. Bueno, golean os equipos de arriba. Como está o Xuvenil, como está o Unión Deportiva Mos. E a pasada fin de semana non nos deron goles. Empata 0 goles en par dellas. Pois parece ser que cando non estamos nos presente, golean. Ribadororo 0, Progresista 3. Outro que vai a estar aí arriba, sen dúbida. Volta a perder o Budiño, 2-3 Antioneves, que quere ascender unha tempada máis. Logo se conseguirá, depende dos últimos e derradeiros partidos. Cañiza 4, Rivera 0, Goián 2, Tide 3. Empatan Alpinista e Xinzo a uns. Volta a gañar o equipo do Alerta de Sanguiñeda, 2-0 ante o Caldelas. Oyense 1, Tebra 3. Esta clasificación segue de líder, 3 por encima. Que bonita loita que teñen a cara mesmo a ese de Xuvenil de Pontareas, do equipo de Cholo, polo equipo de Antón, que está con 32 puntos, 27 para Goián Neves, 25 Tide, 23 Progresista Caldelas, 22 Rivera, 20 para Alpinista, con 19 Témolo Xinzo, con 18 Tebre e Budiño, 17 escapa la baixo xa, 13º posto para o Alerta de Sanguiñeda. Oyense os mesmos puntos, 17 e 15 Tomiño, 14 Cañiza, pechan Arbo 13, Ribadororo 12. A próxima xornada: Mos Tomiño, Progresista Budiño, Neves Cañiza, Rivera Goián, Tide Alpinista, Xinzo Oyense, Tebra Alerta, Arbo Caldelas, Xuvenil, Ribadororo primeiro co último. Vamos a coa terceira regional, grupos 16-17. Este é minuto 91. De fondo as imaxes do fútbol da fin de semana ao fútbol base. Un consello, voltamos a terceira regional. Hoxe temos de sintonía a un gran dúo como era Azul y Negro, música tecno española, música dos 80. Bueno, pois entramos xa ca clasificación e cos marcadores da terceira regional, grupos 16-17. Goles son amores, aquí sí que hai e moitísimos. Tamén nos achegaremos moi pronto a estas categorías para captar as imaxes. Chapela 7, Moledo 0, Donas 1, Mosende 1, 7-1 gaña o Miño o San Roque, 6-0 Nieto o Peña Chapela e un 5 o Coia o Campo do Fortuna. Descansou Baleidos, líder, Nieto 32, 30 para Miño Chapela, 22 para Baleidos, 20 para Donas, 14 Mosende, 12 Chapela e San Roque, 11 Moledo, 10 Coia, pecha Fortuna con 0 puntos. Próxima xornada: San Roque Nieto, Peña Chapela Donas, Mosende Fortuna, Coia Chapela, Moledo Baleidos. Descansará Miño. Grupo 17. E con esto rematamos os marcadores desta semana en minuto 91. Galicia, Cultural de Areas B 0, Louredo 1. Gañou o equipo do Louredo.
Pontellas 2, Vilasobroso 0. Non cede o equipo de San Campio. Caselas B 1, Nespereira 1. Atlético Villar 2, Atios B 1. Perde na súa viaxe Redondelo, cadro do Atios B. San Juan 2, Covelo 2, descansou Castelo. Líder Pontellas, 32 puntos. Atreo do San Juan, que ten 29. Terceiro é Atios B con 25. Vilasobroso 24, 20 para Villar. E Caselas B con 14 Castelo, 10 para Covelo Cultural Areas B. Nespereira 7, segue de último o Loredo con 6 puntos. Próxima jornada, Atios Castelo, Loredo Atlético de Villar, partidazo con dos derbis da zona. Vilasobroso Cultural Areas B, Nespereira Pontellas, Covelo Caselas B, descansará San Juan. Pois así rematamos, señoras e señores. Se ainda non veron os partidos da fin de semana, estivemos co fútbol base esta vez. Pois nada máis, e daqui ao domingo será noite boa, será Nadal. Nos desexarlles que pasen unha feliz semana. Bon Nadal a todos. Saúdos de Mel Fernández, foi un placer. Esto é Minuto 91 Galicia. Nos vamos con un guiño de Papá Noel. Saúdos, boa semana, pásalo ben.